Un concello como a Noia, que vive potencialmente do produto do mar, do marisqueo e tamén dos produtos mariños, non se entende como pode ter unha obra paralizada ou, mellor dito, unha obra que está finalizada sen funcionamento. Non se entende como se pode permitir esta irresponsabilidade do goberno municipal. Para nós, ter unhas augas limpas e unhas augas saneadas é unha prioridade número 1, e tendo unha instalación pois non comprendemos como non está en marcha. Por esta razón, teñen intención tamén de trasladarlle este asunto a Augas de Galicia e Deputación da Coruña, entidade esta última que financiou a obra, para que se investigue e se poña en funcionamento dunha vez por todas. Reclamaremos esta cuestión ao goberno municipal, pero tamén a dous entes que están tamén implicados nesta cuestión. Por un lado, a Augas de Galicia, que é encargada de velar para que isto funcione, e, polo tanto, terá algo que decir de que un concello dispoña dunha infraestructura e non este en marcha. E, por outro lado, o ente que financiou o proxecto, que é a Diputación, tamén ten que velar porque algo que dá financiamento para a construción que se poña en funcionamento dunha vez por todas. Dende a formación denunciaron tamén o mal estado no que se atopa a área recreativa ali emprazada, debido precisamente ás obras de construción de Edar, polo que lle pedirán tamén ao Concello o seu arranxo inmediato.